Que tal, Álvaro? Como estás? Hola. Por responder a estas dúas preguntas que me faz. Pregúntasme aquí, cal foi o teu primeiro traballo como humorista, non? Pois foi con Mucha Nucha. Eu e Marcos Pereiro, que facíamos de Mucha Nucha das cantareiras das de Bullo, pois aí foi cando empezamos de humoristas por aí primeiro a actuar en bares e en teatros e por aí, despois xa fomos para Luar e foi os primeiros persoaxes que fixemos, realmente. E pregúntasme tamén, cando empezaches no Land Rover? Isto creo que foi no 2011, 2010, por aí máis ou menos, 2010-2011, e fixemos unha primeira temporada de Land Rover. Despois Roberto marchou para Madrid e eu fixen Tourilandia e despois tuvemos unha segunda etapa que é a que estamos facendo agora de Land Rover dende fai nada, un ano e pico, ainda non fai 2 anos. Así que aí foi cando comecei no Land Rover e espero que siga moito tempo. Álvaro, unha aperta ben forte. Veña, compañeiro, que vai ben. Chao. Que tal, David? Hola, moi boas. Hoxe responder ás túas preguntas agora, vale? A que anos empezaches a ser humorista? Non sei se humorista xa toda a vida, quer dizer, eu son bastante serio. Xa de rapaz me gustaba moito a coña e o cachondeo, pero así a nivel profesional eu creo que sobre os 20 anos, máis ou menos, 20, 19 anos, empecé a facer monólogos polos bares e por aí. É difícil ser humorista, pregúntasme. Non o sei, é difícil, é un traballo, é como outro calquera, supoño que se che dá ben non é tan difícil e se tes que ensayar moito e practicar moito, pois é máis difícil. É como todo, para ser mellor hai que practicar, pero para ser humorista eu creo que un pouquiño xa tes que ser humorista antes de decidirte por ese traballo. Para min non é difícil porque é o que me gusta facer e porque, algo tamén me sae, non me sae mal de todo. E por último, que me preguntas aquí, como te sentes cando faz rir a moita xente? Pois síntome moi ben, a verdade que me sinto moi ben porque é unha das cousas polas que me dedico a isto. Cando eu empezaba a facer isto, de intentar facer rir a xente, e ves que a xente o pasa ben contigo, que se ri, que che aplaude, que todo iso, eu creo que é das cousas que te enganchan para iso, para seguir dedicándote a ser actor, cómico, humorista. Así que, pois, isto é todo, David. Veña, chao. Moi boas, que tal? Como estamos? Vou empezar por Isaac. Que tal, Isaac? Vouche contestar as preguntas que me mandache. Pon aquí, gañaste algún premio como humorista? Alguma cousa gañei, sí, sempre compartida con Marcos Pereiro, cando facemos de Mucha Nucha, igual as coñecedes a Mucha Nucha, pois sí, algún premio gañamos un premio humorismo que nos dá unha asociación de, non me acordo, de mulleres, tal, gañamos o premio, como é, o premio que gañamos? Regulir, que por ser tamén produto galego de excelencia, como nos mandades vos aquí, o vosso diploma, pois igual, o Regulir é un premio tamén pola cultura, por ser defensores da cultura e da lingua galegas. A segunda pregunta, estás nervioso cando actúas diante de moita xente? Sí. A verdade é que sí, malo cando non te poñes nervioso, sempre hai que estar un pouquinho nervioso, despois hai que saber controlar os nervios para poder falar e todo eso, pero sí, hai que falar diante da xente sempre se pon nervioso. Como aprendeches a falar con distintos acentos? Pois a verdade é que practicando, quero dicir, probas a falar con todo, hola, son Joan Simón, esa paso que me sabe, pois probas, ou en ruso, así, moito KR, non sei, hai que ir probando, practicando e nada máis. Aprender non fun a ninguna escola para aprender con acentos. Veña, Isaac, unha aperta. Hola, Raúl, que tal? Como estás? Aí van, as respostas ás túas preguntas. Cando empezaches no programa Luar? Uau, e eu acordarei-me desto. Fai no 2000 que? 2007, 2008, xa que non me acordo, xa. Sí, por aí sería, fai menos 8, máis ou menos 10. 2006, pode ser, 2006, 2007, máis ou menos. Casi non me acordo, non sei, temos que mirar aí na hemeroteca. Hai que buscarlo na Wikipedia, a ver en que ano empezamos.
Que che dixeron os teus pais cando se enteraron de que ia ser humorista? Pois a verdade é que sempre me dixeron nada, ti fai o que che gusta, fai o que che gusta. A verdade é que estudiei unha carreira que iba a ser profesor de galego, pero despois fon facer as prácticas e a verdade é que non me gustaba moito porque, bueno, os rapaces son un pouco así, non lle respetan moito aos profesores agora, entonces eu dixen, pois vou intentar ser humorista, que non o pensei tampouco, foi vindo a cousa así sin quererlo, non? E meus pais, pois, eu viña nai e tal, meu pai dicíame, cando vas parar de facer o tonto? Pero despois, cando empecé a cobrar xa e a gañar diñeiro e a ver que me podo dedicar a isto e a vivir desta profesión, pois eu creo que están moi contentos. Os dous están, supoño que orgullosos e moi contentos. Así que, Raúl, nada, un saúdo grande e esas son as miñas respostas. Chao.